Coa exposición Convidadas, dúas miradas de Zuloaga, abrimos un novo tipo de proxecto no que queremos traer ao museo obras tanto de museos como de coleccións privadas que sirvan para contextualizar a nosa colección. Neste caso, pensamos en Zuloaga, que está instalado na Sala de Pintura Regionalista, onde está Sotomayor, Llorens e outros autores, para que nos sirva tamén para completar todo este panorama da pintura que se dá a finais do século XIX, principios do XX, onde hai unha renovación do concepto pictórico e Zuloaga foi un dos seus maiores artífices. Neste caso que temos son dúas obras de dúas mulleres, os dous son de 1912, os dous se pintan en París, con un concepto plástico moi distinto, non? Por unha parte está Antonia la Gallega, unha bailadora que estaba en París, era unha muller da cultura popular que tanto impactou en Zuloaga e ten esta visión pois moi etnográfica, moi do pobo, que tanto na súa vestimenta e tamén un pouco na súa mirada que se enfrenta ao espectador. É unha maneira de dignificar todas estas mulleres que traballaban no mundo do cante popular. Por outra banda está a outra peza, é un retrato dunha muller que se está formando naquel momento como pintora, que era de orixen polaco, ten moita relación con Zuloaga e con outros pintores vascos. É un cadro que é moito máis sobrio na súa concepción, se centra sobre todo tamén na figura da muller, pero unha muller que non está mirando ao espectador, senón unha muller que está concentrada no seu pensamento e un pouco este contraste entre estas dúas miradas de Zuloaga, que se poñen en relación coa colección do museo e sobre todo cos cadros de Xesús Corredoira e de Juan Luis, dous pintores que estiveron moi influenciados polo simbolismo, que foi unha das bases da pintura de Zuloaga.